A festa do Pemento da Arnoia é unha das celebracións gastronómicas máis recoñecidas da provincia de Ourense e un importante escaparate da tradición agrícola galega. Celébrase cada verán ao rematar o mes de xullo. O pemento é o produto estrela grazas á súa excelente calidade e ao seu característico sabor. Durante a festa, veciños e visitantes poden degustar pementos preparados de diferentes maneiras, especialmente fritidos con aceite de oliva e un pouco de sal, a receita máis tradicional. Levamos 47 edicións desta Festa do Pemento e realmente para o pobo é un referente, xa é un pouco, como quen dice, o noso, non digo buque insignia, pero bueno, o buque insignia como dice o Pemento, pero a festa estamos todo o ano esperando a que chegue estes días para disfrutar dela e, sobre todo, que disfruten os visitantes e a xente que nos acompaña. Ademais da gastronomía, a celebración inclúe actuacións musicais, actividades culturais, postos de artesanía e outras propostas de lecer para todas as idades. Como sempre, temos un programa moi diverso e para todos os públicos. Comenzamos o venres co día da inauguración co pregón a cargo de Dani Ríos. E despois, bueno, seguimos Dr. Sloan, que é un grupo de versión moi afamado, aquí xa moi conocido na zona, como dominicano, e despois, bueno, cerraremos con algún DJ. E o sábado, pois xa arrancamos, como sempre, coas tradicionales charangas, temos o Festival de Pandereteiras, temos antes, sobre as 5 da tarde, na área recreativa do Inquiao tamén, unha festa infantil para os nenos, co DJ Tibu, que é un pouco un showman neste aspecto. E despois xa á noite pois temos o Festival de Pandereteiras, temos Nova Fronteira tamén, temos o grupo, bueno, a orquesta neste caso, Royal Espectáculo, e a discoteca móvil MVP. E domingo pois cerraremos tamén con charangas, como sempre habitual, para amenizar un pouco a comida e as cenas a base de pementos, como sempre, e cerraríamos con Milladoiro. O cultivo do pemento representa unha parte importante da economía e da identidade da Arnoia. Os agricultores traballan con dedicación para ofrecer un produto fresco e de gran calidade, recoñecido dentro e fora de Galicia. A festa serve tamén para poñer en valor o esforzo das familias produtoras e para promocionar o produto local.